Satisfacción por parte de todo o Goberno galego despois da sentencia do Tribunal Constitucional que refrenda o traballo feito dende Galicia e para os galegos. E a Lei de Ordenación e Xestión Integrada ao Litoral, da cal falamos ao longo de moitos meses, e que, bueno, a pesares de un traballo no cal participaron os mellores, dende os que conforman o Observatorio Litoral, pasando por científicos, académicos, xuristas, a cadea Marindustria, en frente só nos atopamos pedras no camiño. E falo da oposición daqui de Galicia, tanto do BNG como do PSOE, que eu agardo que dunha vez por todas entendan que cando se fala de Galicia hai que estar ao carón dos galegos. Isto non foi así, ao igual que tamén nos atopamos con casi que insultos por parte do Goberno Central, recurríndonos 72 artigos de unha lei que estábamos máis que convencidos de que era totalmente constitucional. E así foi, deronnos a razón en 72 artigos, co cal quedaron tan só dous artigos e esa satisfacción pois tamén é froito dun traballo polo cal apostou o presidente Alfonso Rueda, que quería de unha vez por todas ese recoñecemento a Galicia que se lle estaba negando fronte a esa alfombra vermella que sí se lle estaba dando a outras comunidades autónomas. A partir de aquí queda moito traballo por facer, pero xa sabemos que podemos xestionar o litoral galego dende esa triple visión que é pois a social, é a medioambiental e é tamén a económica, que é fundamental nos nosos espacios. Por lo tanto, parabéns a todos os galegos e a todas as galegas no día de hoxe.